Xóvenes agricultores impartirá un curso de viticultura en Chantada na parroquia chantadeina de Líncora. Terá unha duración de 30 horas repartidas en 10 días, tempo no que se tratarán en profundidade varios aspectos do cultivo das vides. O de Líncora empezará o vindeiro día 9 de abril. Específico de viticultura. En este curso vanse tratar todo referente á viticultura, non? Desde unha boa planificación para unha plantación, así como posteriormente o tema de tratamentos, de podas, de vendimia, todo o que teña que ver ca viticultura. Son 10 días, vais a facer no local da asociación en Líncora, e é un curso para activos. Despois temos tamén programado un segundo curso na oficina de Chantada, que ao terminar o primeiro termina o 18, o día seguinte, o 19, empezaremos o de Chantada, e vai a ser a mesma temática. Cursos eminentemente teóricos, aínda que tamén contarán cunha pequena parte práctica. Práctica onde os que queiran asistir vamos a ter tamén unha xornada onde visitaremos o tema de viñedos aquí na zona, e onde o monitor vai explicar a correspondiente parte práctica no viñedo, no referente á temática que se vai a dar no curso. Estará destinado a viticultores ou propietarios de parcelas vitícolas. Os interesados poden anotarse para participar nos mesmos na sede de Xóvenes Agricultores en Chantada.